Se tivera a sensibilidade dun artista, isto sería unha obra de arte. Pero non é máis que un anuncio de televisión. que suman más que restan, porque en su obra se ensamblan elementos diversos, dispares en una tendencia al horror vacui. Hoy se sienta con nosotros Juan Lomarti, un artista ecléctico. Su obra ha pasado por un montón de estilos, pero al final ha creado un estilo personal y propio. Sabemos más de su biografía en la voz de nuestro compañero Álvaro Veiga. Juan Lomarti es lucense, de Chantada, inconformista, experto en escultura, pintura, performance y además, dinamizador cultural y creador de la original revista Cruces de Bohemia. Autodidacta de formación, ya desde sus inicios no deja de investigar para finalmente hacerse con un estilo propio, ecléptico pero muy personal. Su trabajo ha sido expuesto en salas de Lugo y Compostela, expuso individualmente en la desaparecida Galería Minotauro, en Sargadelos de Santiago, en la Casa de la Parra y en Área Central también en la Galería Fernando Magdalena de Vigo, en el Museo de Arte Moderno de Tarragona, en el Salón de las Artes del edificio Payares de León y en la Madrileña Galería Biondeta. Estuvo presente en Arco y participó en un buen número de colectivas, como la de Arte Joven en el Circuito de Bellas Artes de Madrid. Ha realizado diversas instalaciones y performances en la Galería Cléricos de Lugo, en la Compostelana Salanasa con la propuesta Coroas de Mercurio y en la Fundación Granel. Además de otras repartidas por Coruña y Oviedo. Ha recibido bolsas de estudios y premios, y su obra, además de figurar en colecciones públicas y privadas, está presente en Corea del Sur, en el Paseo Fluvial de Obarco de Valdeorras de Urense, donde tiene un mural homenaje a Luis Eoane y es su chantada natal. Ha participado asimismo en diversos simposios, entre otros en Corea, Calatorao en Zaragoza y en el Pazo de Mariñán en A Coruña. Hoy es actualidad por su reciente trabajo, Oberrare, en la Compostelana Galería Metro. Juan Lomarti, bienvenido a la ciudad del Apóstol, por cierto, uno de tus sitios favoritos. A la ciudad del Apóstol, sí, por supuesto. Eh, para mí Santiago siempre significó mucho dentro del ámbito de Galicia, o bueno, casi voy a cambiar de... de siempre significó mucho dentro del ámbito de Galicia. eh, encántame sobre todo sobre todo non casi en exclusiva a zona bella non porque a zona nova casi me da igual tiene pouco que decir la sí, verdad. home, ten que decir co, en canto ao movimento en canto a vida eso pero eh, sobre todo comercialmente incluso de ocio tamén por suposto que non está todo na zona bella pero bueno que para min significa Santiago, o significado de Santiago está na zona vella, non? no casco histórico, basicamente. Non? Eh, tamén penso que foi onde me movín desde os principios eh, por, o casco histórico, non? E por iso... Pois, eh, Difíciles, o que difíciles años aquellos, aquellos tiempos que compaginabas túa actividade artística bueno, con outros trabajos, non mucho máis duros e llegaste incluso por eh, a vendimiar, trabajos de peón, de carpintero. Si. Sí, sí, difíciles xa aqueles eh bueno, ademais eh, é que bueno, tamén depende como queiras tomálos, porque son difíciles, pero casi para mí son máis difíciles estos dentro de, de mellor de unha comodidade, de unha comunidade que teño xa preestablecida, non? Eh, de facilidades e e, e eh, aqueles anos para mí significaron casi todo, non? Aqueles anos que foron os primeiros anos que empecé a, a rular polo mundo, eh, aqueles anos de Compostela significaron moito por, tamén por a pandilla que, a que andaba, eh, foi cando empezábamos a andar artistas, artistas galegos por Lugo, por Galicia, por, por, por Compostela, Eh, pois, bueno, en aquela época eh, eh, eu lembro-me pois, de, todas, de toda a xente que conocín de, de Atlántica eh, cando empezábamos así a ser colegas todos, Manolo Paz, Leiro, eh, Pestana, que empezaban a vir por Lugo, despois xa movíamos por aquí, por Santiago. Despois aquí en Santiago xa tuven eh, unha pandilla máis sui generis, non? Que de poetas, eh, pintores tamén, que, que algún desapareceu, outro está aí. Eh, eh, pois lembrome, por exemplo, de, de Antonio Costa Gómez, un poeta eh, que é natural de Chantada, pero que leva xa moitísimos anos en Madrid, e eh, que é eh, que Elino Silva, un pintor de cambados tamén, que é amigo de, da pandilla de Paz e de Leiro, é eh, que, é eh, que estuvo por Santiago, e eh, con eles movínme por aquí moito, é, eh, vivín e divertínme, eh para min foi quizá o que máis lembre de Santiago daquela época, non, eh, eh teño os recuerdos moi bons, non, de, de... impronta. Aunque hacía tempo e tempo que nos ponías por aquí, Has expuesto na casa da Parra, bueno, en importantes galerías, pero ya hacía, ou me equivoco, ou hacía tempo que nos veíamos tú obra. Si, sí, non, non te equivocas, eh facía facía, pois pues, si, sí, moitos anos. Pues non podo precisar cantos, pero pero eu penso que o mellor eh habería que remontarse a exposición da Casa da Parra, non? De los años 90, la Casa da Parra. Sí, posiblemente era. sería esa. Quizáis alguna colectiva, non? Pero individuais, pois pues, pois pues non hai outra. Bueno. Penso. E eh, eh, non é porque, porque non tivese interés, non, sino porque, bueno, a mellor alguna vez puido, puido aparecer alguna proposta por parte miña de cara a alguna galería que non fructificou, eh, bueno, eh, non pasou nada, tampouco tampouco me vou a desvivir nin, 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 perder o sentido por, por non expoñer. Se si non coincide, pois non expós. E se si coincide, expós. E pasaron uns anos que non coincidiu, non? Pero, pero a miña, o, o meu gusto, pois, sería haber exposto, sí, por suposto. Has rechazado a otros sitios y, de, y bastante envergadura, ¿eh? y los has ido aplazando, y has sido tú, no precisamente las instituciones estaban interesadas. Vamos a retomar mm. antes lo de rular, que decías, ¿eh? y lo, lo retomamos con otro sinónimo, ¿eh? Oberrare. Es una pieza que da título a la exposición de la Compostelana Galería Metro. Oberrare es andar errante, ¿de qué manera? Bueno, para min sempre andar errante en torno eh a palabra en si sí é andar errante en torno a algo, en torno a en torno a algo, non? Eh en este caso pois por suposto é en torno a algo que é a arte en si, sí, non? Eh, eh é un, un camiño para min desde desde os inicios sempre é un camiño mm, eh, errático, non un camiño de un movim, de un movimento eh casi podes pensar como perdido, non, porque vas buscando sempre con notacións vas buscando ideas eh que asuman un unha idea clara, non, pero ao final eh eh é marearse, non? Eh, eh, é moi difícil eh estar seguro de haber conseguido un logro eh, eh en torno a un eixo común, non? Eh, entonces eh, eh esa é a idea, non, de andar errante en torno a, non? eh, e no meu caso máis ainda porque eu sempre fun, sempre fun un artista moi inquieto en torno a A, a, a buscar algo non na arte non quixen, nunca quixen quedarme eh, en, en unha forma en unha, en unha materia en, un, en un movimento en si sí. non eh, procurei sempre buscar darlle mil voltas a todo non? Eh, eh, a, arte para min é moi universal, é unha idea moi, moi, que non se queda en, en, en un principio, en un fin moi concreto. É unha idea sempre moi astrata, e todos os sismos que, que posibilita a arte eh, eh, son factibles, non? Están aí, e, eh, se eh, si alguén se considera un artista, pois, pues, pois pues debe de, de, de e retomalos e, eh, e, eh, tomalos unha mil veces e, e, e tú eh, las has tomado, moverles. la verdad, el surrealismo, el pop, todo, el realismo, todo, el sí. art, incluso, en sí, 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 por suposto, instalacións, eh, instalacións na natureza que, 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 que son efímeras de cara a, de cara ao mundo porque porque a non ser que, que, que se trate de Richard Long ou xente deste desta calibre deste índole pois non, casi non hai constancia do que poida facer eu non que a maioría das veces fago o andar na, ca propia natureza no meu entorno en Xantaga ou se si me coincide en Singapur pois ali, e se si me coincide en, en Pénjamo, pois tamén non e a parte eh, de la natural pero, quero dicir, perdona, que non comunico a nadie, se si pasa por ali un campesiño digo, mira, que estou xugando aquí con esto, e tal, pois que gracioso e non pasa de, a trascendencia esa, non, e se si fose Richard Long, pois estaría ali o, o país, o, o de Richard <laughs> en eh, las eh, revistas de arte eh, sí, trascendería sí. de otra manera pero tampoco importa ¿no? sí, de todas las maneras los medios siempre se han hecho eco ¿eh? de cada, cada vez que expones eh, bueno más no, no a, esa, a esos niveles sí, pero sí, los medios de galicia vamos han recogido sí, en sí, prensa por ese, por ese lado nunca hubo tampouco nunca houve ningún problema. En este caso, se si non se fan eco é porque eu tampouco fago ningún esforzo porque chegue a eles. Sí, no. Porque tamén muchas veces hai que hacerlo, eh? muchas veces, <laughs> ya lo sabes. Sí, sí, a maioría das veces é que é tan importante, eso sabemoslo todos, que estamos metidos en esto en, vamos chamar negocio sin selo e vamos a chamar espectáculo sin selo foi pois, pois sabemos que o máis importante é a intención eh, eh todos os esforzos de intentar comunicalo, non, e avisar e eh, pro, procurar que se entere todo o mundo, non. Eh, o máis importante é sempre comunicar os medios de comunicación. Tan bueno, tan importante como la actividade, tan importante non más casi, pero tan importante, si. Sí. Bueno, seguimos con sí, el, si tan, te parece, se sí. si te parece seguimos con el land art, pero Digamos de otra manera, porque lo natural, qué presente Pero... está en toda tu obra, tanto mm, árboles, la presencia, no digamos ya, de sapos, de moscas. Por cierto, que era el cebo, una mosca, que era el cebo para Bretón a lo desconocido. No sé si simbolizan estos elementos incrustados algo sí. en tu trabajo. Más, más que nada. Eh, a, a, parte simbólica que poden ter sempre é unha parte simbólica con carga e con poder eh, en torno á natureza en si, sí, non, non é que eu utilice pois unha mosca, un sapo co, como como un, como armas de, de eh, de comunicación, non, senón como emblemas da mesma natureza, en si, sí, non. Non quero, prefiero Non quero descontextualizálos para utilizálos, sino que quero que sigan formando parte de alguna maneira de ese contexto que é a propia natureza en sí, non? E, e, no fondo, están incorporados nas obras eh, como elementos preponderantes eh, sempre en, en ese argumento, en ese guión, non? Sempre teñen unha forza propia, un valor propio, é eh, un valor condensado dentro das bases da, da natureza, non? Eh... Despois créanse, créanse, escenografías, eh, a mellor en cada obra, eh, nas que aparecen outros elementos que poden chegar mm, a, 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 a facernos querer ou a facerse creer a xente eh, que sí, que utilizan ese ese animal, ese insecto, ese... pero non é así. Non. En realidad, eu creo que sempre eh, a forza está dentro de... Si, si en unha obra que utilicei un sapo desecado, Eh, aplastado por, por, por medios de transporte, por automóviles, o que fose que eu retomo de, pues, de unha estrada, por aí eu utilizo limpando previamente, eh, acondicionando como fose, pero é simplemente pensando é sempre, é sencillamente, pensando no animal en sí, no espírito dese animal, non? En todo o que puido pasar en torno a él. Despois, eh, hai elementos de apoio eh, eh, que chegan a converger na parte humana, non? Que utilizo pois un collage, eh, un collage de, de un collage de eh, pois personaxes distintos eh, que están relacionados con un entorno urbano, eh, pero mm, eh, están como formando como un formando parte de un elenco de actores donde o actor principal é ese animal, non? Algo así, non? animales y lo humano porque tamén realmente eres un artista moi comprometido ya desde tus primeiras obras pues vemos a seres marginales seres prisioneros de la soledad de la deformidade casi vemos deformidades como de pesadilla sí. o a sea, condición humana tiene mucho que ver sí, todo, la, claro. a, a condición humana eh, é sempre unha condición é unha condición sempre desde o subconsciente, non desde desde, de, desde un subconsciente que ven de unha parte íntima de cada un sempre. Eh, aquí eu non sei como podría explicarche explicarche isto, son ensoñacións, non? Que, Eh, eh, eu creo que é o subconsciente, pero é o inconsciente o que está traballando continuamente e eh, mándanos, eh, a min envíame todas esas imaxenes eh, claro, o meu entorno que é un entorno social, un entorno de, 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 de construcións, edificios caos, automóviles, electrónica eh, mm, operacións quirúrxicas vida, morte entón todos esos elementos entran a formar parte de eso, non? pero en realidad poden dar a impresión de que, de que a relación é moi directa que a realidade é social, é, cos problemas sociales, e de feito é, pero, sin embargo, ven sempre do inconsciente e do subconsciente, non? eh porque elas cando eu nunca traballo premeditadamente eh son imaxenes eh vou colocando elementos sobre un soporte presentándoos e van xurdindo as ideas de unha maneira espontánea e van aparecendo como iluminacións que estaban aí dentro, non? Claro, é evidente que sempre hai esa relación co co entorno, co social e con todo, porque a min preocupame todo o que está pasando, o que nos está pasando a todos, non? É... O sea, que no vivís los artistas en el limbo, y tú menos. Habrá artistas que sí, que vivan en el limbo, sí. Yo no, en mi caso no. Y un material al que vamos a asociarte es la madera. Has tratado pues, con todo tipo de maderas, ¿no? con el negrillo, con el castaño, incluso con árboles frutales, o sea, todo lo que encuentres a tu paso. Pero esto... Viene de tu infancia, porque bueno tu padre se dedicaba ao sector maderero, incluso tus primeiros juguetes los hacías con madera. Sí. Mm, sí, bueno, en realidad o primeiro xoguete que tiven eh, foi feito por meu pai. Eh, era urbanista, carpinteiro, eh, facía moi boas tallas e muebles e eh, X bueno, eh, era unha carretilla, unha simple carretilla que, pero que transportaba a dúas persoas sin tamaño infantil, non o sea que entre tres divertíanse con ela tranquilamente. Eh, si sí, hai antecedentes eh, pois pues eso, moi relacionados ca madeira, as ferramentas primeiras pois pues, estaban aí, non? Era xa unha posibilidade, xogábamos no taller, éramos dous hermanos, despois tres, eh, xogábamos no taller... Eh, Parecías cos... predestinado, xa. Si, sí, si, sí, a... Pero en ese sentido eu non penso, non penso que fose unha predestinación. En ese sentido eu penso que, que foi máis a pintura, porque eu a esa edade, aínda que xugaba coa madeira, eh, soñaba coa pintura, non? Soñaba coa pintura como parece mentira, parece que non é fácil que pensase eso, pero xa como medio de liberación eu veía a pintura, estaba vendo a un artista xenial, a un gran artista que se liberaba de aquel entorno eh, que para min era un... Pero incluso, perdona, pero en tus piezas pictóricas hai moito de trabajo como de banista, ¿no? porque incluso las pasas posteriormente las, las traspasas a ese elemento, a la madera. Sí, sí, por suposto. <coughs> hai moito traballo como de banista, o, o soporte que máis me agrada é o soporte en madeira, o soporte tabla, eh, eh, eh fago colas nos que entran a formar parte del moitas partes de moitas pezas de madeira. Eh si, sí, é a madeira, pero bueno, volvendo á pregunta de antes de continuando porque deixámosla na pintura, uh -huh. pero en realidade despois a madeira veu de unha maneira posterior a pintura. Sigo pensando en, en non en pintura, si non en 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 o axecto vertical colgado, non, que que pode ser. Aunque todos te identificamos, perdona, pero yo mm. insisto porque te, todos te identificamos máis como escultor. Bueno, sí. aparte tamén de que aís has fotografía, performance, eres un poeta. Sí, bueno. Pero tú sigues insistindo en esa faceta mm. pictórica. Sí, insisto porque porque para min eh, o que me identifica a xente como escultor é eh, un creo que é máis fácil de verme como escultor porque somos menos os escultores que que circulamos no mundo da arte eh eh mellor hai unha necesidade eh, eh sobre todo se si se trata de escultura, de escultura de, de, de con con relatividade, con forma humana, pois pois de unha maneira realista, casi a xente ten máis interés por verme así. Pero bueno, eh, vou acabar con, con aquela contestación de que o da madeira, si, sí, gustoume a madeira a partir de un momento, eh, empecé con todas as madeiras todas as madeiras que aparecían a alcance. Eh, si sí, o meu alcance, pois utilizabas todas, o que si sí, nunca fixen foi talar un árbol, cortar un árbol, para posteriormente utilizálo para a escultura. Eh, pois a mellor tuve sorte que eh estuven traballando en un entorno en un entorno eh rural eh, eh ali pois hai moitas facilidades para ver madeira cortada, madeira apartada, arrimada eh que, que está eh, que está incluso a veces devaluada que non lle dan ninguna importancia estás estropeando ¿no? Entonces eso é unha maneira de homenaxearla, de facer vida con ela ¿no? e utilizo en ese sentido ¿no? Gran conocedor de tú trabajo é o humorista Roberto Vilar nosotros lo conocemos en su papel de los tonechos, a ver lo que opina del trabajo de nuestro invitado Lomarti Querido Juan Lomarti saúdos cordiais de aquí, da miña residencia en Miami que anoche me mandaron un saúdo fuerte e me piden que diga algunhas tonterías sobre ti. O millor que podo decir de Juan Lomarty como persona é que é unha persona completamente descerebrada, unha persona que non se encontra ben, unha persona completamente antropomórfica. Como artista, como artista é un dos grandes creadores, un dos grandes creativos do panorama contemporáneo galego. Para min é dos que eu conozco posiblemente o máis creativo, que ten un potencial máis creador. Eu teño cousas dela na casa e chamolle cousas porque son cousas, esa mezcla maravillosa que fa ele entre a escultura e a pintura. Eh, porque a súa obra, eh, aparte de ser contemporánea, ser moderna e ter un maravilloso equilibrio creativo, apetece tela na casa, que a veces non pasa, que ves nos museos e dices vaya mierda, é bonita, pero isto non quero na casa. O de lo Marti, sí, o de lo Marti querelo na casa. E iso é o mellor que se pode dicir da obra de Juan Lomarti. Pois pues un saludo moi grande aquí desde Miami, vou ver agora a Juli Iglesias que actúa a sete e media e non mo quere perder. Hey. A mí me ha encantado, non sei sé o que te ha parecido. Si, este... sí, no. Gran amigo, ¿no? Está moi ben, sobre todo que teña a xentileza de, de poñerse en directo desde Miami, que por certo as plantas de Miami son exactamente iguais que as de aquí, más creciditas, ¿no? Sí, A lo mejor por la humedad. Sí, ya eh, hablaré con el canto Goya porque da una sensación de que era Félix Rodríguez de la Fuente, hablando de un especimen artístico. Bueno, <laughs> Pero eso está así. muy bien. Sí. Un poco así Nosotros conocemos, sí. bueno, otra faceta, ¿no? Mm. Y vemos que está sumergido en el mundo del arte, que ha sido, eh, ha dado en la diana. Sí, sí, no, no, sabe además esa idea de definir que fue muy curiosa, definir una obra de arte de alguien, para mí también. Eh, yo defino también de ese mismo sitio que yo ponería en la casa, colgaría en casa para mí, ¿no? para Tela, o no la colgaría. Sí. Esa es una forma sí. de definir, sí. mía también. Sí. Sí, de, de bueno, yo algunas alta. piezas, mira, Lomarti, porque hay algunas que son un poco reverentes, ya por los títulos, ¿no? Hay un poco, hay mucho de crítica a la iglesia en algún retablo. reverentes, sí, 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 algunas. No. ¿No te ha pasado con mucha gente.? que le parece un pouco subida de tono. Si, sí, non, non, para nada, que va. Non, porque, porque de feito, eh, eu non as fago con ningún sentido irreverente, non. Eu fago, con, utilizo a mellor simboloxía da Iglesia Católica, pero, pero e, utilizo de unha maneira eh, como, como un icono que eu teño asentado aí adentro e que significa moitas cousas, de, de, pasión, De, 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 eh, é eh, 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 un pouco descontextualizando, eh, en certo modo, é eh, eh, querendo dicir outras cousas con el, tampouco é... Eh... As cruces, as sí, cruces incluso, sí. bueno, As cruces en sí, non? Eh, algún, eh, algún icono, eh, algún icono de, de, dentro do santoral, dentro do santoral, non? Eh, que, que ao mellor en esta exposición non hai, pero, pero eh, en outras obras miñas si sí hai, non? Eh, pero non é eh, con ningún ánimo de, Eh, sempre o dixen, sin embargo, non me atrevería a poñer a, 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 a lá porque a mellor me poñerían unha bomba no coche mañá. Entón, sin embargo, eu penso que aquí os católicos que somos civilizados, que tampouco a cousa vai a máis. Non? Vemos na exposición, retomándola, dos partes ben diferenciadas, la parte escultórica e a parte como de colás, como de auténticos relicarios. Eso sí que lo diferencias. Sí, sí, en realidad están diferenciadas porque eh, porque ainda estou, digamos, fusionando, intentando unha fusión entre todas as miñas formas de traballar, non? É a máis complicada de introducir en esa, en esa obra fusión, pois é a escultura en sí, non a figura escultórica en sí. Ahora mesmo, en estos tempos, pois estou traballando Eh, en, en una especie de, de incorporando materia orgánica, propias esculturas, haciendo como hábitats, como, como si fuese eh, incorporados como un caracol, ¿no? un, un, un personaje como si fuese su propio caracol, con la eh, eh, casa feita con, con material de feito. Eh, Vamos haciendo... a fijarnos en la primera pieza, nada más entrar en la sí. sala, esta discusión de matrimonio con el niño de por medio. Y te voy a citar a dos nombres. Paco Leiro, Francisco Leiro y Wackenholt, ¿qué me contestas? Pues que son muy guapos los dos y tienen <laughs> muy buen tipo y unos talleres maravillosos, que el mío es más cutre, el mío es una favela eh, galaico-lucense, pero vamos, que, que la relación que puede haber es una relación mm, física nada más, pero pero la relación de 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 crear e la relación mental de de que pode hacer unha visión directa con esa obra mía e con a de esta xente, pois pues no, para mí es que eh quando xa non sei sé por que estou falando ora, cambiouse mochi. ¿no? Eh non sei por que a xente eh sempre quere relacionar e busca e busca puntos Asunciamos, de referencia, sí. no, busca puntos de referencia que, me parece o máis lóxico, non? Pero si se si se, se disecciona a obra de cada cual, destos tres mismos que ti agora comentas, eles dous é máis da miña, pois vense as, que as referencias non son tan claras tampouco, non? Xa por, a, por a, o tipo de maquinaria que se utiliza, o tipo de, de, de movimento de mao, de, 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 de o tipo de acabado, son diferentes. Es non? Claro. claro, e despois as ideas, eh, como dicir, se leiro, por falar deles, de, de, de eles, non? Pois leiro, eh, as ideas de leiro, non teñen nada que ver cas miñas, é que sería moi longo de explicar, non? As de Backenhall, eh, aínda que hai unha relación social moi similar, eh, moi similar mm, a a estaticidade, a forma estática de representar ela a súa obra non ten nada que ver coa miña. Eu procuro mm, que teñan que teñan un ritmo diferente, que, que se movan de outra maneira, que respiren de outra maneira, moi diferente, non? Bueno, hacía aludía a esta pieza a la que están pasando en imágenes, sí, sí, sí. quizá como la, en la que se vea más, pero después en otras composiciones bueno, se distingue muy bien un lomarti. Sí. Sí. Otra de tus múltiples facetas es la de poeta. De hecho, ya has publicado un libro, Coroas de Mercurio. Sí. ¿Qué es la poesía para ti? Como decía, como decía el, el autor que todos conocemos, es un arma cargada de futuro. ¿no? Y, pero a ona non bueno, este en este se é tan a mellor xa non está tan cargada de futuro, non. Pero xa que... casi eh, é máis a carga de pasado que pode ter, pero para min a poesía mm, é é outra forma de poder expresar o que non pode expresar coa plástica. É, é, a poesía mm, é, é quizás algo máis íntimo aínda se cabe que todo isto eh, é, máis, é máis difícil de entender aínda se cabe tamén que todo isto, non? Porque a miña poesía, tampouco quero chamarlle poesía, non? Prefiero dicir escritos, escritos en verso, a mellor, non? Porque é que eu xa non sei tampouco eh, hoxe en día a xente que toma por poesía, non? Porque eu creo que todo o que podes escribir en, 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 como ráfagas cortas, tómase por poesía, non? Eh, o millor non era eso o, o real da poesía, pero, bueno, vamos a poner que, que sexe eso, non? Eh, eh, sigo escribindo poesía, escribirei sempre que poida, non? Eh, o incluso, o meu retiro sexa de poesía e, e, ilustración incluída, non? En esas poesías has hablado de restaurar en, en la calle la sonrisa, despois de tratar temas de violencia, de transgresiones, de, vamos, temas fuertes, non? É posible restaurar esa sonrisa? Si, sí, por suposto, eh, falo deso de porque creo neso, non? Penso que sempre é posible restaurar a sonrisa como é posible restaurar a paz, a non-violencia, restaurar a, a propia natureza, todo é posible sempre que a feste aquí dentro de nós, non? As posibilidades están aí sempre, non? E, de feito, creo que deberíamos de loitar sempre por todas esas posibilidades, porque non se afundan, non? Yo creo que... y la voluntad ¿eh? que por lo menos tú la tienes bueno lo Marti sí. nos han quedado bueno muchas cosas por tratar sí. tu eh, faceta de performer pero la verdad es que no, eh, no no da tiempo lo que sí en tu faceta de performance siempre está presente la silla de ruedas Una, la silla de ruedas y tú totalmente vamos totalmente descalabrado como diría Roberto sí bueno porque la cadera de ruedas es un elemento es un elemento sirve como punto de apoio, como punto de inflexión, como punto de movemento, eh, eh que deixa constancia sempre de sufrimento, non, de da xente, de de todo o que pasa, e por iso como utiliza as mãos vendadas e os pés, porque tamén é a sensación que dan, son símbolos, non, como pode ser utilizar nas obras plásticas, nas obras de murais e tal, pois utilizar simboloxía, cruces e, e demais, son símbolos que se utilizan Eh, aparte, dan un cierto toque de comodidad. ¿eh? ¿No? Si vas sentado en un performance una hora, estás más cómodo que si estás de pez. Sí, bueno, porque sea solo una hora, son, pero bueno, no digo yo a los recursos, que tienen que. Veces, ¿no? Bueno, vamos a mirarlo con ese espíritu irónico sí, y sarcástico, porque sí. si no nos ponemos a llorar. Sí. Muchísimas gracias, Martí, por haber estado con nosotros de en el espacio de arte. Autodidacta de formación, pero ya desde sus comienzos ha quedado claro que su proceso era investigar y seguir investigando. Un artista ecléctico. Su obra ha pasado por un montón de estilos, desde el realismo hasta el abstracto, el surrealismo y el pop. Hoy es noticia porque está exponiendo en la Compostelana Galería Metro. Obra de temática social. No se la pierdan. Les emplazo allí y aquí la próxima semana en Espacio de Arte. Gracias. ¿Se tira la sensibilidad de un artista? Esto sería unha obra de arte. Pero non é máis que un anuncio de televisión.